Golpe da Policía Nacional ao clan dos Fanchos na Pobra do Caramiñal. Os axentes interviron 1.410 kilos de cocaína e detiveron a 3 homes, entre eles o considerado líder da organización. Os 3 están xa en prisión provisional comunicada e sen fianza. O operativo comezou a tomar forma o pasado 20 de agosto. A policía recibira información sobre a posible entrada dun importante cargamento de cocaína por unha praia da Pobra do Caramiñal. As pescudas centráronse no actual líder dos Fanchos, ao que os investigadores sitúan como unha das persoas encargadas de coordinar a recepción e posterior custodia da droga. Os axentes intensificaron a vixilancia e o día 21 detectaron movementos que lles chamaron especialmente a atención. Observaron como o principal investigado, acompañado por outros 2 homes, realizaba varios desplazamentos entre a súa vivenda e un cobertizo situado moi preto da praia. Nun deses movementos, os 3 comezaron a trasladar bultos de gran peso desde o cobertizo ata outra vivenda. A policía sospeitou que podían conter droga e decidiu intervir. Os rexistros posteriores nas 3 propiedades permitiron localizar 1.410 kilos de cocaína, ademais de 100 gramos de heroína, diñeiro en efectivo e outros efectos de interese para a investigación. A operación, bautizada como Malladoira, contou coa colaboración da DEA. Entre os detidos está o considerado actual líder dos Fanchos, xunto cun cidadán croata e un veciño da zona do Conchido. Os 3 pasaron hoxe a disposición xudicial no Tribunal de Instancia de Ribeira. Tras máis de 6 horas de comparecencia, a xuíza decretou para todos eles prisión provisional comunicada e sen fianza. Quedan investigados por un delito contra a saúde pública, mentres a policía continúa coas pescudas para determinar a orixe do cargamento e se hai máis persoas implicadas.